primeiro relatorio vai falar Noa Beiguela sobre a utilización do software R na Unión de Rexistros Administrativos. Cando queiras. Moi ben, bos días a todos. Eu veño a falarvos de rexistros administrativos, do maravilloso mundo dos rexistros administrativos e de como utilizamos o software LibreR para explotalos. Entón, nos institutos de estatística públicos cada vez dispoñemos de máis rexistros administrativos. Cando nos poñemos a esta tarea sempre nos xorde o dilema de se facemos ben ou facemos mal en explotalos. Os rexistros administrativos, como toda fonte de información, presenta vantaxes e inconvenientes. As vantaxes, pois que permiten reducir a necesidade de recorrer a censos e a enquisas, o que diminúe a carga sobre a poboación enquisada, reduce custos económicos e os custos de tempo que require a elaboración destas operacións e, ademais, se xa dispomos desa información nun rexistro administrativo, pois para que ya imos a preguntar a unha persoa mediante unha enquisa. Pero tamén presentan inconvenientes. O principal inconveniente é que os conceptos que se manexan nos rexistros administrativos case nunca coinciden cos que se manexan na estatística pública. E outro inconveniente é que a normativa que regula a elaboración dun rexistro soe cambiar. Entón, cando explotamos os rexistros administrativos con fins estatísticas, temos que ter en conta estes cambios normativos. Ben, como vos dicía, no IGE contamos con un montón de rexistros administrativos e este ano plantexámonos crear con eles unha macrobase de datos que conteña información socioeconómica dos residentes en Galicia. Que información en concreto? Pois esa que vos poño na diapositiva. Vai conter as características demográficas das persoas, a súa relación coa actividade económica, se percibiu pensións contributivas da Seguridade Social, se viu afectada por distintos fenómenos demográficos, identificación de relacións de parentesco e de convivencia e imos intentar tamén xeorreferenciar os lugares de residencia e de traballo. Con que fontes de información contamos para elo? Pois a primeira e a principal, o Padrón Municipal de Habitantes, que contén a todas as persoas que residen en Galicia a 1 de xaneiro de cada ano. Contamos co ficheiro de pensións e co ficheiro de afiliacións e de contas de cotización da Seguridade Social. Contamos cos ficheiros de afiliacións a mutualidades distintas á Seguridade Social. Contamos tamén co movemento natural da poboación do Instituto Nacional de Estatística. Contamos co modelo de direccións da Administración Xeral do Estado, coñecido polas súas siglas EMEDAGE, que tamén elabora o INE, con Cartociudad, os ficheiros da Dirección Xeral de Catastro e outras fontes das que vos vou a ir falando. E que información imos a extraer de cada unha destas fontes? Pois do padrón as características demográficas da persoa e as relacións de convivencia. Do ficheiro de pensións, ou mellor dito, co ficheiro de pensións, imos intentar responder a pregunta de se a persoa percibiu algunha pensión contributiva e as características da mesma. Dos ficheiros de afiliacións, con eses ficheiros imos responder a pregunta de se a persoa traballou no ano de referencia e cales foron as características dos distintos postos de traballo que desempeñou. Como movemento natural de poboación, responderemos a pregunta de se a persoa tivo un fillo ou unha filla, de se casou no ano de referencia ou se por desgracia finou. E por último, coas outras fontes de información que vos mencionei, imos a intentar xeorreferenciar os lugares de residencia e de traballo das persoas. Vale. Que empregamos para casar uns rexistros administrativos con outros? Por exemplo, o padrón e os ficheiros de afiliacións. Cal é a variable que nos permite saber que rexistro de afiliación se corresponde con cada unha das persoas do padrón? Pois a variable de cruce por antonomasia é o DNI, que técnicamente é un identificador unívoco de cada unha das persoas. E digo, técnicamente, teóricamente, porque constatamos que non é así. Nun mesmo rexistro hai persoas que teñen asignado o mesmo número de DNI e tamén hai persoas que non teñen DNI. Ademais, non en todos os rexistros administrativos dispomos desta variable. Entón,
cando non podemos empregar o DNI, que usamos? Bueno, pois empregamos outra serie de variables que son estar presentes en todos os rexistros, como son o nome, os apelidos, a data de nacemento, o concello de residencia, etc. Vale, pero estas variables, como vos podedes imaginar, poden presentar discrepancias dun rexistro a outro. E vou vos poñer un exemplo para que me entendades. Esas son dúas táboas extraídas, a primeira do padrón e a segunda do ficheiro de afiliacións da Seguridade Social. Entón, como vedes, as dúas representan a 4 persoas que comparten apelidos, que naceron o mismo día e que viven no mesmo concello, no concello de Santiago. Ben, se vos fixades, estas 4 persoas tenen nomes distintos nas dúas bases de datos. A simple vista, pódese ver que o primeiro rexistro do padrón seguramente se corresponda co primeiro rexistro de afiliacións, que José Antonio sexa J. Antonio. Vale, pero tendes que pensar que non podemos facer isto un a un. Temos que buscar un modo de automatizalo para facelo dun xeito rápido. Entón, que empregamos? Pois, como vos dicía, empregamos o software LibreR. En concreto, empregamos a libraría StringDist, que, bueno, para os que xa coñezades, esta librería permite calcular a distancia entre cadeas de caracteres. A que me refiro con distancia? Pois a unha medida que cuantifique como de semellantes ou como de dispares son dúas palabras. Ben, hai distintos criterios para calcular a distancia. A máis empregada é a coñecida como distancia Damero-Levenstein, que o que fai é calcular o número de operacións de edición que fan falta para pasar dunha palabra a outra, é dicir, o número de substitucións, de reemprazo, de transposición de caracteres que hai que facer para pasar dunha cadea de caracteres a outra. Entón, volvendo ao exemplo de antes, recordade, tiñamos 2 ficheiros, padrón afiliados, con 4 persoas en cada un, mesmos apelidos, mesma data de nacemento, mesmo concello e nomes distintos. Que facemos? Levámonos isto para R e aplicamos a función StringDist. A esta función temos que dicir os ficheiros que queremos unir, o padrón e afiliados, a variable pola que os unimos, ou mellor dito, a variable para a cal calculamos a distancia, o criterio para calcular esa distancia, a máxima distancia permitida, neste caso só vou a permitir 6 operacións de edición, e logo pois damos un nome á variable distancia. E o ficheiro que obtemos é este. Como vedes, por exemplo, para a primeira persoa que figuraba no padrón, para Antonio Ramón, a función devolve 2 rexistros, únea con 2 rexistros de afiliados, con Antonio e con J. Antonio. Para unila con Antonio necesita realizar 5 operacións de edición e para unila con J. Antonio 6 operacións de edición. Con cal nos quedamos? Pois escollemos o rexistro co menor valor na variable distancia, isto é, o rexistro que exixa o menor número de operacións de edición. Quedámonos con eses que vos sinalo na diapositiva. Vale, ata aquí ben, non? Bueno, ademais de utilizar a librería StringDist, tamén utilizamos a librería FuzzyJoin, que como a anterior tamén permite calcular distancias entre cadeas de caracteres, pero ademais tamén permite calcular distancias entre variables numéricas. Ao igual que coa librería anterior, a distancia pode calcularse de distintas maneiras. A máis empregada é a distancia absoluta, que o que fai é restarlle ao valor da variable nun rexistro o valor da variable noutro rexistro. E ao igual que antes, vou vos a por un exemplo. Neste caso temos de novo 2 táboas, unha sacada do padrón, outra sacada de afiliados, con 2 Clemente Suárez Fernández e 2 María Isabel Monfero González. Vale, estas 4 persoas naceron en días, meses, anos distintos, pero non coinciden. A data de nacemento que lles figura no padrón non coincide coa que figuran afiliados, por diferencias mínimas. Pois, por exemplo, o primeiro Clemente do padrón naceu o 15 de abril do 74 e en afiliados figura o 15 de abril do 75. Entón, que facemos?
Podemos ir un a un mirando, pero moito mellor se o automatizamos por medio da libraría FuzzyJoin. Neste caso, imos a calcular a distancia absoluta, entón empregamos a función difference. E como antes, temos que dicir os ficheiros que queremos unir, as variables para as cales imos a calcular a distancia, neste caso vou a calcular a distancia en anos, a distancia en meses e a distancia en días, e a máxima distancia que imos permitir. Só vou a permitir que una rexistros con unha diferencia de 20 díxitos. Entón, o ficheiro de resultados que nos devolvería é ese. E igual que antes, escollemos o rexistro cos menores valores na variable distancia, nas variables distancia. Esos que vos sinalo aí. Vale? Ben, ata aquí o tema de unir rexistros. Que máis estamos facendo con esta macrobase de datos da que vos falaba? Bueno, pois tamén, como coñecemos o enderezo de residencia, coñecemos tamén o enderezo de traballo gracias aos ficheiros da Seguridade Social, pois imos intentar situar esos enderezos nun mapa, é dicir, xeorreferencialos, extraer as súas coordenadas XY. E para iso empregamos o ficheiro MDAGE, o modelo de direccións da Administración Xeral do Estado. Este ficheiro ten xeorreferenciados a prácticamente todos os inmobles de uso residencial e a boa parte dos inmobles de uso industrial, de uso comercial, etc. Este ficheiro dispón das mesmas variables para identificar o enderezo das persoas que o padrón, polo tanto, o cruce entre ambas é case automático. Que máis? Bueno, todos os enderezos, como vos dicía, están xeorreferenciados coas súas coordenadas UTM, no fuso 30. Entón, que facemos neste caso? Fácil, cruzamos MDAGE co padrón, polas variables que vos sinalo aí, as variables que identifican o enderezo, o código de vía, o tipo de vía, o nome da vía, o número do inmoble, o código da entidade colectiva, da entidade singular, do núcleo, o distrito e a sección censuais. Pero temos que proceder de modo distinto coas vías urbanas e coas vías rurais. Por que? Pois porque nas vías urbanas no padrón dispomos do código de vía, pero nas vías rurais non é habitual que teñan código de vía. Entón, que facemos? Pois no procedimento urbano, se atopamos no padrón en MDAGE nun concello un mesmo código de vía e un mesmo número de inmoble, a asignación das coordenadas é automática. Segundo caso, se no padrón nos aparece un código de vía e un inmoble que en MDAGE non aparece, nese código de vía imputamos as coordenadas XY mediante unha regresión con splines. O terceiro caso, o máis difícil, cando nos atopamos con que no padrón nun concello hai un código de vía que non aparece en MDAGE. Que facemos neste caso? Pois recorrer a outras fontes, como a Cartociudad, a Dirección Xeral do Catastro e, en último caso, a Google. Eso no caso urbano. No caso rural, como vos dicía, que non dispomos do código de vía, empregamos o código da entidade colectiva, da entidade singular e do núcleo. E como no caso anterior, podemos atoparnos tres casuísticas, que apareza, no primeiro caso, ese código de núcleo e o número do inmoble en MDAGE, en ese caso a asignación é automática. Segundo caso, temos no padrón un inmoble que non atopamos en MDAGE, o que facemos neste caso é asignarlle a media ponderada de todas as coordenadas dese núcleo, e xa o último caso, cando non atopamos o código de núcleo que nos figura no padrón, cando non o atopamos en MDAGE, pois o que facemos é asignarlle o centroide da entidade singular a que pertence. Vale? E como vos dicía, aparte de xeorreferenciar o lugar de residencia, tamén imos intentar xeorreferenciar o lugar de traballo. Poñovos aí que está en proxecto, porque a verdade é que esta é a parte na que menos traballamos de momento. Pero vou vos a contar un pouquiño que imos facer. Imos aplicar un procedimento moi similar ao aplicado no caso da xeorreferenciación do lugar de residencia, con algúns problemillas engadidos, porque nos ficheiros da Seguridade Social, en moitos casos,
os enderezos que lles aparecen aos centros de traballo non están normalizados. Entón, o cruce con emedaje complícasenos bastante. Despois, outro problema que temos é que nos ficheiros da Seguridade Social non dispomos nin de código de vía nin de código de núcleo. Entón, o que facemos é cruzar primeiro o ficheiro da Seguridade Social co rueiro do censo electoral polo nome da rúa, extraemos o código de vía e logo imos a emedaje. E despois, neste caso, tamén nos encontramos algunhas particularidades. Por exemplo, cando vemos que unha persoa vive e traballa no mesmo lugar, asignámoslle as coordenadas de xeorreferenciación que calculamos no procedimento anterior. En este caso, aparte de utilizar Cartociudad, a Dirección Xeral do Catastro e Google, tamén imos recorrer ao SABI, porque nalgúns casos o SABI ofréceche as coordenadas de xeorreferenciación dos centros de traballo. Vale. E todo este rollo para qué? Que imos a facer con esta macro base de datos que estamos creando? Pois a primeira finalidade vai a ser para realizar análises longitudinais, isto é, intentar seguir aos mesmos suxeitos ao longo do tempo. E a segunda finalidade, para o que a imos usar, vai a ser para intentar superar as delimitacións xeográficas tradicionais. Bueno, non sei se coñecedes a nosa páxina web. No IGE difundimos información estadística clasificándoa territorialmente por medio de divisións administrativas. Ao máximo nivel de desagregación ao que chegamos, por exemplo, no caso de difusión sobre a poboación é aos concellos. Para as 7 grandes cidades tamén chegamos ao nivel de distritos e seccións censuais. Vale, pero que pasa? Coñecemos ou sabemos que Vigo é o concello máis poboado de Galicia. Vale, pero Vigo é grande. Donde se concentra a poboación? En que rúas? En que núcleos? Cremos que a xeorreferenciación nos pode axudar a responder a este tipo de preguntas. E trouxenvos un mapa de calor onde aparece a poboación xeorreferenciada de Galicia, onde reside a poboación de Galicia. Con este mapa, ademais, vese moi ben as conurbacións das 7 grandes cidades, que a conurbación é un concepto do que se está a falar moito nos últimos tempos e viría a ser algo así como unha rexión que aglutina varios núcleos de poboación que se fusionaron gracias ao crecemento da poboación. Entón, ao xeorreferenciar a poboación, observamos moito mellor estas rexións que trascenden os límites tradicionais dos concellos. Que máis cousas imos intentar sacar desta macrobase de datos? Bueno, pois como coñecemos onde reside a xente e onde traballa a xente, pois imos intentar ver os desplazamentos que hai dentro de Galicia para traballar. Entón, trouxenvos aquí o exemplo do Concello de Santiago. Sabemos que en Santiago residen e traballan case 23.000 persoas. Vale, todos os demais traballadores de Santiago de onde venen? Bueno, pois sabemos que casi 6.000 venen de Ames, 3.200 de Teo, da Coruña venen 3.000, de Oroso casi 1.200, venen de Vigo, de Brión, da Estrada, de Vedra, de Ferrol, etc. Isto para Santiago, vale? E se ademais o calculamos para as outras 6 grandes cidades de Galicia, saeríanos un mapa como este, donde aparecen reseñados os concellos de onde sae a xente para ir a traballar ás 7 grandes cidades de Galicia. E nada máis. Ata aquí a miña ponencia. E sobroume tempo para preguntas, así que... Pode ser pregunta ou se non o tiñades planificado pode ser suxerencia. Cando facedes a xeorreferenciación tedes varios métodos. Entonces, o que podedes, se non o estades facendo xa, almacenar tamén cual método utilizastes para calcular as coordenadas, porque o día de mañá, se quere tomar os vosos datos como referencia,
pois para as outras persoas é interesante saber se o vosso dato é calculado con gran precisión, por exemplo, o primeiro caso, ou é calculado por aproximación como o terceiro caso de centroide. Entonces, como suxerencia, se non o estáis facendo, podedes almacenar con cual dos tres métodos se obtivo esas coordenadas. Estámoslo facendo, Esther. Estámoslo facendo. Ai, sí, é verdad, sí, no, estámoslo almacenando, sí. Sí, temos unha variable que lle chamamos calidade, que define se é calidade 1, 2 ou 3. Leva isto, sobre todo no cálculo de distancias, porque claro, se estamos pensando nunha poboación de 1 millón de persoas, tes que estar calculando distancias entre persoas. Canto tempo leva isto, digamos? Bueno, non te creas que leva moito, porque o que facemos é ir empregando, imos descartando variables, é dicir, cruzamos a poboación, cruzamos os rexistros por todas as variables das que dispomos. Entón, que nos cruzan, imagínate, 2 millóns, que ademais é así, máis o 98% nos cruza directamente, pois eso xa os descartamos. Entón, ao final, quedámonos con un grupo moi pequeniño de poboación que non nos cruza, pois polo que vos ensinaba, pois porque no padrón figuralles un só nome e no rexistro de afiliacións puxeron o primeiro nome e o segundo nome. Son ese tipo de diferencias. Entón, tampouco temos que cruzar moitos, entón tampouco nos leva moito facelo. Leva un pouquiño, pero... Hola, Noa. Hola. Yo quería preguntarte por el nivel de calidad de dato que tenéis en los enderezos. Nosotros también trabajamos intentando geolocalizar a la gente y creo que en Galicia tenemos un serio problema con ese tema porque tenemos a una población muy dispersa y los sitios se llaman de formas muy diversas. Entonces, nosotros con temas de sanidad, en algunos temas que estamos trabajando, ojo, no estoy hablando a nivel genérico, pero en temas que estamos trabajando a veces no somos capaces de pasar, o sea, de bajar del 10% de error. Y eso es un error enorme en georreferenciación. ¿Vosotros cómo lo lleváis? Bueno, a ver, no tema da xeorreferenciación, iso é o que nos está dando máis traballo. De feito, en algúns casos temos que facer casi traballo de chinos, perdón pola expresión, para os chinos, de casi mirar rexistro a rexistro. Xeorreferenciar a poboación non deu tanto traballo, porque a verdade é que estaba bastante ben. Os rexistros cos que contamos están bastante ben codificados. O emedaje do que vos falaba está moi ben. Xeorreferenciar os centros de traballo, eso xa sí que... E por iso vos poñía que está en proxecto, porque empezamos... Chegamos a xeorreferenciar o 30% dos centros de traballo e aí casi nos estancamos e seguimos avanzando pero moi despacio, polo que ti dis, pois porque dependendo de cada rexistro, a cada rúa lle chaman dunha forma distinta. O que facemos case sempre é extraer do nome da rúa, extraemos todos os términos que sobran, artigos, espacios, aplicámoslles string dist e fuzzy join, que a verdade é que nos está dando moito show, nos está servindo para moito, e despois, pois sí, o que xa nos queda, que nos resulta máis complicado, ás veces sí que imos un a un. Erro, pois iso case xo podería dicir mellor Esther, porque é a persoa que se encargou de xeorreferenciar a poboación. Entón, ela sí que che vai a saber dicir cal foi o erro en concreto que cometimos. Eu creo que non foi moi alto, non? Estamos referenciando no caso da población. No caso dos centros de traballo que che dicía a Noa, é máis complicado. No caso da poboación, é un pouco máis fácil porque a base de datos que temos do INE, a emedaje da que vos falou Noa, bueno, está bastante ben. Aínda así, hai certos casos que non están ben. Que ocorre? Que nosotros queremos georreferenciar población. Entonces, tampouco temos que lle dar unha localización super exacta. Temos que intentar aproximarnos o máis posible.
No caso como vos decía ela, no caso de que exista código de vía, está moi fácil no urbano, o problema é o rural. Aí é onde están os problemas. Pero o rural é o peor que temos, porque claro, temos que asignar medias ponderadas, que vos contaba ela aí sí que seguramente temos moito error. O máis probable. No urbano non creo que teñamos demasiado, o problema é o rural.